eu creo que se demostra claramente que hai dous modelos de presupuestar e dous modelos de afrontar unha crisis. O modelo do señor Zapatero, o modelo de Madrid, no que os ciudadanos pagan os erros do goberno. O goberno que máis gastou de Europa e o goberno que menos resultados tuvo, fanlle pagar aos ciudadanos o que é eses erros e fanlle pagar a través da subida de impostos. O modelo de Alberto Núñez Feijóo, o modelo do Partido Popular de este ano 2010 para Galicia é totalmente o contrario. Hai unha contención importante do gasto improdutivo con esa rebaixa. Hai tamén unha rebaixa impositiva en determinados impuestos, como ese que permite acceder a unha vivenda aos xóvenes menores de 36 anos ou ás familias numerosas a través da rebaixa do impuesto de transmisións e actos xurídicos documentados. E, por outra parte, se fai aumentando o que é a inversión e o gasto social. Por lo tanto, en esta primeira aproximación do que son as grandes líneas destes presupostos, nós non podemos máis que valoralo de forma positiva e creo que a final de ano, que é para que sirven estes documentos contables que non deixan de ser a expresión da vontade política de un grupo, e ni máis ni menos traballar para superar as grandes dificultades económicas con que este goberno se encontrou a Xunta de Galicia. Eso. Miren, resumindo, nós queremos que o ministro de Xustiza, o señor Caamaño, onte se meteu nun charco do que hoxe intenta sair e que ao final os seus intentos, xa digo, un pouco patéticos por intentar sair e por intentar arreglar o que sabe que non podía ter feito e fixo, ao final o que evidencia unha vez máis a parte de incoherencia e a parte de manipulación que o Partido Socialista e o BNG marcándolle a pauta outra vez en política lingüística, o Partido Socialista escenificaron coa manifestación de onte, insisto, e non nos cansaremos de repetilo, dentro do estricto respeto que lle merece o Partido Popular todos aqueles que asistiron de boa fe, pero os que asistiron de boa fe e non os que asistiron conscientes de que era unha manifestación do BNG apoiada polo Partido Socialista e apoiada polo Goberno de España a través dunha presencia do seu ministro nesa condición, e valía a pena preguntarlle ao señor Zapatero
se está de acordo coa presencia dun ministro do seu goberno onte en tal calidade.